Os vendedores do mercado ambulante de Cambados reclaman ao Concello que lles deixe volver a abrir os seus postos. Os comerciantes aseguran que o mercado segue pechado porque non quixeron aceptar a proposta do concelleiro de Economía de trasladarse a Rúa Nova. Nos queremos empezar a traballar. Somos pais de familia que necesitamos traballar. Porque despois de 2 meses estámoslo pasando moi mal. E a que non nos deixen traballar por unha idea que teñen de cambiar a ubicación do mercado non nos parece xusto. Empezamos noutros mercados e de maravilla. Non hai un aforo de xente, mi madriña. A xente ten medo a salir, non sale tan en bandada para prever que mi madriña que teñen que controlar o aforo. O aforo, ademais, controla moito mellor aquí, nesta plaza, porque hai moito máis espacio. O Concello xustifica que a Rúa Nova é a única localización na que se pode garantir a seguridade e evitar os contaxios. Os comerciantes consideran que iso non é certo e que eles mesmos poderían garantir a seguridade na localización actual no paseo marítimo. E aquí estamos solos, onde se pode vallar, mira, puxemos ese propio vehículo aí de muestra para que se vexa que os nosos propios coches poden facer de cierre deste recinto, cunha valla ou cunha cinta entre coche e coche para que non entre nadie. E deixamos unha entrada por aquí e unha salida por alá, e podes controlar o aforo perfectamente, que deso é do que eles din que por eso nos queren cambiar, para controlar o aforo. Eu creo que o aforo mellor que aquí non se controla naquela calle. Aquela é unha calle moito máis concurrida, unha calle moito máis estreita, e non estamos de acordo co cambio. As críticas dos vendedores ambulantes sumaronse aos partidos da oposición. Cambados pode considera que o traslado a Rúa Nova sería prexudicial para garantir a seguridade. E que aí o que vamos a conseguir é ir facer xusto o contrario do que nos recomendan as autoridades sanitarias, que o que nos recomendan é que manteñamos o distanciamento social de 2 metros, que tratemos de dispersar a población para que non se produzcan aglomeracións, e na Rúa Nova o que se vai a producir é precisamente eso, aglomeracións, e vamos a aumentar o risco de contagio nesa calle que é unha rúa moi comercial, donde hai colectivos vulnerables de máis de 70 anos, donde hai moitísimos negocios. Os vendedores tamén reclaman que a alcaldesa se poña en contacto con eles. Piden unha reunión co goberno local para chegar a un acordo e poder traballar canto antes.